Challenger 2. Desacoplamento. O que? Non, non! Cooper! 3. Cooper, que é o que faz? A terceira lei de Newton. Hai que deixar algo atrás. La Vía Láctea encontraremos un bonito lugar. Asombroso. A ciencia non coñece límites. Acaba de sintonizar vostede Baleiro Perfecto. Benvidos de novo a este Baleiro Perfecto, este sitio, este espazo fora de calquera dimensión, fora de calquer universo, onde nos adentramos de novo, onde só estades invitados, invitadas a entrar, a formar parte del, a ver que hai hoxe por estas terras, non? Que mesmo son descoñecidas ata para nós, porque estamos ainda rematando o guión 5 minutos antes. Entón realmente podemos dicir que isto vai ser un paseo polas estrelas máis que literal, porque non sabemos onde imos acabar ou realmente cando, porque isto sempre dicimos espazo-tempo, non? Difícil saber o que pasa no espazo. No Baleiro Perfecto. O de sempre, terceiro capítulo xa, que estamos aquí nesta historia, e o de sempre, a padriña a que cheira papá, e o equipo de momento, polo momento, e o de sempre, e agardo que así sexa, porque esta xente é imperdible. Empezamos como sempre presentando a nosa querida Alba Rozas, compañeira. Que tal? Hola. Menudo viaxe para chegar hoxe ao Baleiro Perfecto. Sí, hoxe sí. Hoxe, unhas horas. Está máis lonxe Salamanca que Ganímedes un pouco tamén. Sí. Vos pensades que non, pero sí. Porque ademais a última hora é horrible, non hai onde parar para ir ao baño. Terrible. Esa última hora é... Terrible. En fin, tamén temos por aí, tamén, por suposto, o gran Rodicio, Guillermo Rodicio, from A que cheira papá to the world. Que tal? Moi bo día e, bueno, boa tarde, o que seña destas cousas fora do tempo. Que tal, Carlos? Temos tamén... Estábamos un pouco sí. En plan, lo siento, profe, non lo hicimos, sabes? Pero isto ten que ser así. Senón non seríamos nós. Ten que ser así. Isto, o Baleiro Perfecto non entende de tempo, entón dá igual 5 minutos que 5 días. Temos tamén o Mr. Pablo Pesado, dende Ferrol ao mundo. Hola, tamén. que tal? Moi boas. Como está Ferrol? Que ven os teus ollos de elfo por Ferrol? Está mal, pero... que vou dicir que non saibades, non hai ciencia ficción aquí, Non hai ciencia. Home, si, unha distopía, joder, é a versión distópica de Galiza. Hai unha retro distopía, pero sí. E dende Coruña temos a Darío NJ, a Darío MJ. O Mr. A voz máis grave de todas, non? Aquí, creo. máis grave ou máis acatarrado, das dúas, pero... Pode ser, ambas as dúas son correctas. As dúas opcións son correctas. Pode ser. Non digo que... Eu aquí o que fala Carlos Pereiro, Charlie, para a xente, para inimigos e amigos. E nada, hoxe xa directamente, para non perder máis tempo, porque non paga pena, vou meter a intro que sobre a que vai a ir o programa ou do que imos falar no programa en relación con el. Así que escoitade, abrid orellas, escoitade e logo xa presentamos oficialmente. Iota, agarda! Agradezo a oportunidade. Pensei que nunca ia sair de correos. Saca o traxe. Claro, compañeros, sen problemas, por ir iguais. Ainda que teño que dicir que ten un efecto adelgazante. Non é que teña problemas coas damas, nin nada, senón que, como che diría eu, ¡buah! Que pasada, moita clase, sí señor, calefacción nos asentos. E que ás veces hai morticaria. Aprendín a levalo, ven e agora volves. De alén do espazo. E chego eu, aí estás ti, con esa cara de tristeza. Debín cambiar la pechadura, a chave debinche quitar. De saber que as pelotas me virías a tocar. Arranca xa, lisca daqui. Frank, afasta a cabeza da ventá antes de que suba o cristal. Vale. Frank! Se tendes algo de cultura cinematográfica, saberedes que este diálogo pertence a Men in Black 2,
É un momento no que aquel pequeno Pug, aquel Carlino extraterrestre, sube o coche do axente Iota, interpretado por Will Smith, un home que está vetado neste programa, pero xa para formular esa idea volvín traelo de novo, non? Despois de facer ya aquel baleiro no primeiro programa, aquel feo, pois volvo traelo no terceiro. Foi literalmente o primeiro que se dixo case ameaza de morte a Will Smith. Sí, totalmente. Entón dixe, mellor, por se acaso, polo si ou polo non, vou no traer de novo programa para facerlle aí un agarimo. Pero xa como for, a min Fran, que é o can en cuestión extraterrestre, porque non un can, sempre me fixo moita graza. Entón, pois quería telo aí. Realmente, como podedes adiviñar, pois isto vai de extraterrestres, e sobre todo, no caso de Frank, pois un extraterrestre bo, porque disto vai de extraterrestres bos, ou polo menos non malos. E aquí xa empezamos, ou empezades a ver o mellor a escoitar que isto é difícil, non? De saber que é bo, que é malo, ou polo menos que non entendemos por malo. Non sei se me explico ben, pero creo que algo vou explicando xa. Aquí non imos falar deses aliens que destruen a Terra, ou polo menos non en primeira instancia, nin tampouco dos que reventan a Casa Blanca, nin tampouco do alien que nos asexa na oscuridade da nave Nostromo. Isto vai de outra historia, vai dos que máis ou menos intentan portarse medianamente ben con nós ou simplemente ignoran a nosa existencia e nos deixan seguir camiño. Porque eu falo como se existisen, quero dicir. Para min os aliens, evidentemente, senón non estaría aquí. Creo que todos os que estamos aquí estamos convencidísimos da existencia de alienígenas, non? Isto xa I want to believe. I want to believe, non? Como teño aquí o póster de Mulder na miña habitación, pois eu así, como se dice? Gorriños de plata, non? E a vivir. Bueno, pois veña, isto vai ser o de sempre, xa sabemos, ao principio que gustanos antes de definir nada, non? Ou de definir un pouco a nivel etimolóxico, a nivel de todas, bueno, xa sabes que somos moi frikis e que imos por todas as vías para a hora de falar de algo, pero antes, falar das experiencias persoais con este tipo de aliens, non? Que podemos considerar bos ou neutros, a partir de agora imos definilos así. Empezamos, como sempre, porque non? Coa rapaza que nos fala dende Salamanca, non? Ese estado nazón independente da... Sí, no que vos verei próximamente, que vos verei a Universidade de Salamanca, realmente é un mito dentro da historia. Xa veréis se vos levo un a un ou todos xuntos, dependendo do número de clases que queira dar un, non? Dependendo do noso tamaño. Dependendo do noso tamaño, de cantos cabemos no coche, non? Sí, tamén. E canto aguantades sin ir ao baño, que eso é o fundamental. Eso é fundamental. Eu corroboro de Pablo. Alba. No, a miña primeira experiencia con aliens, cando realmente fun consciente, a min sí que é certo que me gustou moito a primeira de Men in Black, que a vin bastantes veces, vin ET, pero tampouco me gustou. Pero a experiencia consciente foi cando tiven que dar clase sobre o monstro neobarroco, que será do que falarei un pouquiño despois, e nos traballamos ca peli de Alien e con Stranger Things. Pero tamén aparece ET na mesma clasificación, que podería ser considerado pois un alien bo, non? Entón aí foi cando fun consciente do concepto de extraterrestre, porque realmente, a ver, Men in Black vina, pero como concepto de peli cómica e entretida, non? Aínda que había aliens, pero o concepto de extraterrestre chega cando realmente tes que estudar sobre el e cando lle tes que decir, cando lle tes que explicar aos teus alumnos, porque foi a miña primeira clase na universidade, que ademais acórdome que foi unha actuación estelar na que entrei na clase e dixenlles: "Hola, eu son Alba e imos ver Alien", e non fixen nada máis. Profesora do mes, A profe guai. Logo fun mellorando, Eu espero que se olvidaran de todo canto lles expliquei. Creo que non hai clase mellor, que ver Alien, a primeira de Alien, vaya, parece un exercicio absoluto de cine e de ciencia ficción, vaya. Pablo Pesado, tu experiencia inicial cos aliens vos? Pois a mí me pasa un pouco como sempre, que a primeira é tan difícil de lembrar, pero desde logo a que máis me quedou así grabada foi cando fun ver cos meus pais Solaris, a versión contemporánea, digamos. Eu era moi cativo, sí, exactamente, a de George Clooney. A mala, vaya. Sí, a mala. Eu era moi cativo, é un momento que se me quedou moi grabado, logo falarei bastante de Solaris, desenvolverei un pouco o argumento e tal, mas vale polo de agora que é unha película de ciencia ficción bastante rara, non? E quedoume grabado por isto, porque os meus pais
en todo momento estaban moi incómodos na película, como que isto, non? Para min ata ese momento o cine era como un lugar de diversión, como unha especie de parque de atraccións, non? E este momento de incomodidade, de dicir esta película non me está a falar como debería, pois foi moi potente, non? E penso que parte dese efecto tiña que ver co feito de que o alien en cuestión non era malo. Tampouco era bo, sobre isto falaremos, mas desde logo non era malo, non? Entón creaba unha extrañeza moi grande de dicir, eu paguei por pasar medo, non? Non é isto que me están dando. Nada, esa foi a miña intro. Darío, ti boas relacións cos aliens así de primeiras ou... A ver, aquí habería que falar que consideras por aliens vos, pero sí, en xeral... Logo definiremos, pero imos pensar que os aliens bons son os que non nos queren comer, nin nos queren destruir de primeiras. Logo xa podemos afundar e afundaremos. En xeral, pois, por Futurama, por exemplo, aínda que xa é máis maior, pero máis así pequeno, de usos animados como Men in Black, como comentamos, a serie animada, ou tamén Men in Black, o que a película, como tamén comentaron. Tamén personalmente, as series de Star Trek, que son un pouco, creo que son as pioneiras en mostrar os aliens como non precisamente malos, non? Entón, pois, sí, eu creo que esas referencias tería eu. E por último, non menos bueno, faltou tamén, pero Guillermo, cal é a túa experiencia cos aliens? Vexo que todos estades falando de primeiras experiencias con aliens, pero un pouco light, porque son como, o sea, son películas e cousas así, sabes? Pero a miña primeira experiencia cos aliens foi cos aliens vos, vaya. Foi no ano 2011. Eu estaba facendo o Camiño de Santiago cuns amigos que case todos son científicos, hoxe en día homes moi respetados no ámbito científico, das matemáticas e da bioloxía. E estábamos facendo o Camiño de Santiago e, joder, sabedes que o Camiño de Santiago ten o puntiño este de, sobre todo cando é snow, de que en realidade é como unha especie de procesión de xente sen moitos cartos e que acaba dormindo en comunas e ao final acabas ligando con xente que ten como a mesma condición física que a ti, porque podedes facer as mesmas etapas, que é como unha versión moi darwinista, moi rara de ligar. E estábamos facendo o Camiño de Santiago e fixemos unha noite en Porto Marín, e levábamos como 4 días facendo as mesmas rutas que unhas rapazas que eran alemanas. E varios dos meus colegas pues, andaban tirando fichas, andaban preto, estaban así como a piques de ligar con elas e tal. E convencímolas para, cando chegamos pola tardiña, dar un paseo polo embalse de Porto Marín. Ese nos acabou facendo de noite. E cando se fixo de noite, sobre a auga do embalse en Porto Marín, vimos como baixaba un platillo volante, vaya. E varios aliens saíron como dende as partes baixas do barrio de Porto Marín, que non sei se coñecedes, pero está moi preto do embalse, a parte de baixo de Porto Marín da vila, e foron andando ata o embalse, ata polas augas do embalse, ata o platillo volante. E foi unha experiencia moi agradable e ao mesmo tempo como un pouco de medo, sabes que non che van facer nada, porque non teñen, non sei, non te están ameazando nin nada, simplemente se están marchando. Pero tamén resultou como moi excitante e axudou os meus colegas a ligar coas rapazas alemanas e acabaron como ligando con elas esa noite. Así que, evidentemente, foron aliens bons para nós. E esa foi a miña experiencia primeira cos aliens bons. Joder, gustaríame... Miña naiciña, Eso agora co coronavirus xa nada. Hai de todo aí, Eso... Dixeches que os aliens camiñaban por enriba do auga? A mí parecíame que camiñaban, non sei, igual como flotaban por riba da auga. Había un pouco de distancia. Vaya. Con este razonamento, podería ser que Jesucristo fose tamén un alien. Era o que estaba pensando, por Dios. Probablemente, non? Pensaba falalo máis adiante. Despois deixámoslo apuntado porque eu quero falar disso máis adiante. Vaya. Jesucristo foi o primeiro comunista e o primeiro alien. Joder, vos estades pensando na anécdota dos aliens, pero a mí o que máis me gustou foi esta teoría sobre o darwinismo no Camiño de Santiago. Meteuna aí, Meteuna aí a chanda. Está ben, sí, oculta, pero moi potente. Tan esencialmente. Sí. Pero nada, agora xa co do COVID, nada. Que non escuite que nunca chegue aquí Iker Jiménez, que nos leva a rodicio
É increíble como o Xacobeo 2021 se acaba metendo ata no Baleiro Perfecto, Está patrocinado, Está patrocinado. Hombre, se non está patrocinado, xa ves, non conseguimos ningún patrocinado. Como se nota que a directora de turismo falou, outro día aí connosco e comentou a movida, Sí. Pois a miña máis simple, sinto decepcionar, pero a miña que ven como un pouco como Darío. Eu creo que nos debuxos animados, nas pelis de Star Wars, tanto Futurama, logo tamén ET, que tamén me acordo de ver pronto, ou cedo, vaya, acórdome tamén de encontros na terceira fase. Pero pensando niso, sorprendíame moitísimo a cantidade de referencias alienígenas que temos en xeral na nosa vida dende rapaces, que case algo que realmente non podes escoller unha, porque case é imposible saber cal é a primeira obra de ficción que che pon un alien diante, quero decir, o sea, que calquera rapaz, Stitch é un alien, non sei, unha xeración máis nova que nós, pero podría ser un primeiro contacto moi sinxelo, non? A través de Disney. Superman é un alien, a cantidade de aliens en xeral de Marvel super chamativa. Entón, realmente, que moi creo complexo de... máis que complexo, quero dicir, é super curioso como está o alien, tanto bo ou malo, pero neste caso os bos mesmo, tamén instaurados na nosa cultura popular, non? De que se lle dá case por feito, non chama a atención crear unha historia sobre aliens, vaya. Se perdeu a originalidade neste século XXI, vaya. Pero por aí recordo, eu son moito de T, inda que T mataríao, pero iso é persoal, non é outra cousa. Iso é un tema entre el máis eu. Pero por un rollito de aduanas, de non deixar especies... Sí, un rollo deste, demasiado bo. O sea, esa xente que é demasiado boa trama movidas, tío. Neste caso, ti es o alguien malo. Sí, efectivamente, claro. Efectivamente, claro. Poderías dicir que ET é o teu Will Smith? Non, o meu Will Smith é... O meu Will Smith desvelareino nalgún programa. Queda aí pendente. Non é este. O meu non é este. Pero teño algún, É que eu teño unha listaxe, isto é verdade. Teño unha listaxe no móvil de inimigos. Que teño aí, que vou anotando. Cando me acordo de xente, sabes, desto, hostia, este tío teño que metelo na lista. Podo lela, o sea, se queredes así como anécdota aquí, podo ler os primeiros nomes da lista. Non vai por orde, de odio. Imos deixalo, por se acaso eso, porque vale, sí, non vai ser que teñamos alguna demanda por aí. Sí, pode ser, tamén creo, pero bueno, non pasa nada. Pero vaya, teño aquí unha lista. A primeira, mira, é Pablo Motos, o primeiro. Pois Pablo Motos pode ser o meu Will Smith. En a que chega papá, hai como 5 días ameazamos de morte en un directo a Pablo Motos, xa nos dá igual, xa nos van denunciar seguramente. É verdade, é verdade. Non pasa nada. Imos aí pechando círculo alrededor de Pablo Motos. Pablo Motos, imos por ti. É un espazo non friendly para Pablo Motos. Pois friendly deberían ser así estes aliens vos, como os dicimos, se son vos teñen que ser friendly, non? Como chamábamos, pero antes diso, de definir a movida, debemos ver que é bo, que é malo, que todo isto. Pois veña, que entran aí este redoble de tambor que nos vai deixar sordos. E despois deste pequeno para un musical, imos a definir a movida, non? Esta sección bautizada, ou non bautizada, realmente nunca foi oficial, pero xa case, podemos dicir que sí. Así que definindo a movida, que é un alien? Xa de entrada, eu creo que antes de decidir se son bons ou malos, creo que seguro que Alba se nos pode ir aportando algo sobre aliens, non? Pois eu, como dixo Pablo a semana anterior, vou empezar citando e con toda a erudición de Google do que creo que era Wikipedia ou similar. Pois vou vos contar que, a ver, que alien é unha palabra que procedente do latín, cousa que eu non sabía, moi mal por min, que significa estranxeiro, extraño ou alleo, e que por eso ven de alter ego, bueno, estas cousas. E que por eso se utilizou para referirse a seres de fora da Terra, basicamente. Entón, nese sentido, tampouco ten moito máis. Agora, para decidir se son bons ou malos os aliens, pois recordei a miña primeira clase na universidade e recordei cando vimos o neobarroco, a era neobarroca de Omar Calabrese, agora sí que estou introducindo a cita, que é unha obra na que analiza a figura do alien e analiza dúas figuras que poderíamos considerar contrapostas, que son o alien de Alien, que poderíamos considerar malo porque vai eliminando a todos os membros da tripulación, pero tamén, curiosamente, aplícalle a mesma consideración a ET.
e non é a mesma historia de T que a historia de Alien, non? Entón, bueno, outro exemplo de Alien que se axuste a isto podería ser Stranger Things, o Alien de Stranger Things, primeira temporada, sobre todo primeira temporada. Na segunda xa desmadraron de tal maneira que eu creo que non se vai poder aplicar a clasificación. Pero incluso cabería, porque eu recordo que un exercicio que tiñan que facer os rapaces da uni era introducir outros exemplos, e recordo un exemplo maravilloso que me trouxeron que foron os Minions. Entón, que tamén cabería na clasificación sí que cabería. Entón, a clasificación é a seguinte, é unha clasificación de 4 categorías, e primeiro hai unha categorización morfolóxica, que é a da forma, na que di que estes dous aliens, tanto el o exemplo que pon, o Marc Calabrese o exemplo que pon, é o que vos decía, o ET e o de Alien, que en canto a forma non son conformes, é dicir, non teñen forma nin son deformes. Porque serían disformes. Que implica que ser disformes? Que conforme os diversos planos da película, basicamente, teñen unha forma cambiante. Entón, as primeiras imaxes non che dan unha idea, que isto, por exemplo, vese moi ben en Stranger Things, primeira temporada, que o que é o alien ou barra criatura, tamén se ve moi ben en Alien, pois vai cambiando de forma. Vai tendo distintas formas, entón empeza dunha maneira, remata de outra, cando ao final se lle ve o corpo todo non ten que ver co que era ao principio, etc. Entón, serían disformes morfolóxicamente. Despois, estéticamente, tampouco serían nin feos nin bonitos, segundo a Marc Calabrese. O que se podería derivar do anterior, non? De un alien bo, pois xa me parece máis bonito, un alien malo, pois igual xa me parecería máis feo, non? Pero como morfolóxicamente son disformes, pois estéticamente non son nin feos nin bonitos. Por exemplo, aquí o exemplo máis claro quizás sexa o de Alien. O Alien non se estéticamente igual non o podemos considerar bonito, pero cando un dos da tripulación, o robot da tripulación morre, sí que explica que é unha máquina de matar perfecta. Entón, pois, nese sentido, non trascende un pouco o estético. Pero se o ves desde o punto de vista de depredador ou de máquina de matar, é perfecto. Ben, e despois temos o químico ou paixonal, que basicamente se sinten paixós, se teñen sentimentos, entón poderían ser eufóricos ou disfóricos. Pero nos casos anteriores realmente están á marxe das paixóns, non? Porque, por exemplo, Alien, tanto de Stranger Things ou o mellor como Alien de Alien, pois realmente son depredadores. Eu, por exemplo, isto resultaba aos rapaces moi difícil de entender, porque sí que aí entraban na categorización bo ou malo, moitas veces. Por exemplo, eu dicíalles, entón, se na nave espacial soltamos en vez de o alien un león, tamén é bo ou malo? E aí sí que percibían que estaba á marxe. O sea, é a máquina de matar perfecta. En Stranger Things pasa algo semellante. Na primeira temporada falan de que é un depredador que pode detectar a auga como un tiburón a non sei canta distancia. Entón xa fan a comparación. Creo que a comparación vai entre o tiburón e o tigre, non sei. Non o recordo exactamente, pero, bueno, eso, que realmente que non sinten as paixóns, non son seres paixonais, nin os que movan os sentimentos. E, finalmente, se poden ser bos ou malos, estaría a categoría ética. A ver, o que di o Marc Calabrese é que están á marxe desa categorización. O monstro neobarroco que está á marxe desa categorización, porque non teñen nin ética nin moral, boa ou mala, porque basicamente non teñen ética ou moral humana. Entón, aí entraría o debate. Aí entramos, non? Porque, claro, por exemplo, un depredador non é nin bo nin malo, é un depredador. Eu aquí xa E que non faga nada malo ao ser humano tampouco implica que sexa éticamente bo ou malo. Exacto, non? Creo que o debate en xeral, creo que todos estaremos de acordo en que cando imaginamos aliens, ou moitos dos aliens imaginados, moitos dos extraterrestres, entendo que podemos utilizar alien como sinónimo de extraterrestre, non? Isto lo plantexo como pregunta, pero eu entendo que sí, polo menos eu sempre utilicei. Sí, ainda que como curiosidade, no idioma inglés, alien tamén emprégase para estranxeiro. Entón, o de alien tamén pode significar estranxeiros no sentido de outro planeta, non? Da Terra.
Home, que como comentaba o Albo antes, non? Pero aínda, por exemplo, aparece na terminoloxía xurídica, é moi habitual, por exemplo, cando falas de vender cousas, alienas as cousas. Enaxenas as cousas. Sí, bueno, e ao final alienar é unha palabra todo oculta que iramos, pero de certa circulación, non? Sí. Que aínda que alguén nos veña máis da ciencia ficción, sí que a palabra originaria etimolóxica conservámola por aí. Bueno, o que quería plantexar era a idea básica de que realmente moitos dos aliens que nós temos na cultura popular son evidentemente baseados nos nosos coñecementos. É dicir, tentamos facelos a través das nosas propias experiencias. Isto que quere decir? Que os humanizamos, non? Para ben e para mal. Tanto bo ou malo, no momento en que lle otorgamos unha intelectualidade a un extraterrestre, estamos dándolle a nosa intelectualidade. De aí, queda moi claro, por exemplo, en Star Wars, non? Onde os aliens son persoas total e absolutas, con mesmos sentimentos directamente, pero algúns son lagartos, outros teñen moito pelo, e outros, pois, simplemente son Jar Jar Binks, non? Pero realmente son persoas no sentido estricto da palabra, case. Algún comportamento histriónico e tal, pero son iguais. Entón, claro, bo ou malo, eu creo que sempre ao final é algo, unha cousa nosa, non? Total e absoluta. Non sei, Pablo, ti como vas, pero é un concepto puramente humano. A bondade e a maldade, vaya. Sí, eu vou meter un pouco por aí. Eu hoxe non vou comezar citando, hoxe deixo yo Alba. Vou terminar citando, un día sí, un día non. E vou facer unha especie de pinza, porque por unha banda vou procurar un exemplo super concreto e moi aplicado de alien máis neutro que bon, que sería o caso do planeta sentinte, e por outra, pois vou ver algúns aspectos máis antigos, non? De pre-ciencia ficción que conducen a idea de alien e, en particular, o alien bo. E vou falar sobre todo do romanticismo, na influencia en que tivo o pensamento de Herder, en particular, o romanticismo alemán, na procura das distintas nacións ou estados en andamento, de procurar no repertorio que tiñan a nivel espacial, na paisaxe, pues, evidentemente tamén a lingua, todo ese tipo de repertorios, procurar unha identidade, non? Unha dos elementos de que dispoñían, que empregaron para constituir estas novas identidades nacionais no século XIX, foron os animais. E isto é unha cousa bastante nova, non? Que alguén buscase nos animais unha identificación nacional. Entón, no século XIX produciuse un estourido enorme de investigación polos animais, de comprender exactamente en que consistía a súa racionalidade, por exemplo, non? Estamos no tempo do poskantismo, que tivo moita forza. É neste contexto onde aparece un protobiólogo, máis que biólogo, tamén ás veces considerado pai da etoloxía, da semiótica animal, que vai ser moi importante, ao meu parecer, para a ciencia ficción, para o pensamento sobre os aliens, e mesmo para a filosofía do século XXI, que é von Uexküll, un protobiólogo, como comentaba, que desenvolveu un concepto moi interesante que é o de Umwelt, que viría a traducirse ao galego algo así como un mundo de seu, non? A idea é que cada animal ten un mundo de particular a que só el pode acceder, que é absolutamente incompatible cos mundos dos outros animais, non? Pois o mundo que deitan os sentidos e as facultades dun ser humano é totalmente imposible de compatibilizar pois co dunha formiga, co dunha abella, de tal maneira que parecería que non hai un só mundo, senón moitos que entran en conflito, non? Ben, todo isto por unha banda, que parece que non ten nada que ver cos aliens, pero, como vos digo, este é un pensamento que vai deixar moita pegada no século XXI e cando, desde a ciencia ficción, moitos autores busquen complexizar a idea básica popular do alien como un pequeno humano de ollos negros que ven nun platillo volante, pois van botar man de toda esta bioloxía un pouco arcaica para dotarse de discursos, non? Entón, eu, agora enlazo con esta segunda parte de que vos falaba, quería falar do tema do planeta sentinte,
que, joder, eu inicialmente comecei a pensar sobre isto en relación a Solaris, buscando un pouco de información, atopei unha enciclopedia, a Sci-Fi Encyclopedia, non sei se coñecedes, pero ten unha páxina dedicada aos planetas sentintes. E a verdade é que atopamos casos destes, o sea, de obras de ciencia ficción que tratan o tema, xa desde 1912, con unha obra de Kennedy que se chama The Triumvirs. De Kennedy, evidentemente, non o presidente que aínda penso que Iba a decir. Viaxou o pasado e escribiu esta novela. Pero mesmo Arthur Conan Doyle ten unha novela que debeu de publicar, un conto, perdón, moi pouquiño antes de morrer, no 1928, e acho que el morreu no 30, en que a Terra é perfurada cun taladro e mostra signos de dor, non? Entón había como este caldo de cultivo do planeta sentinte. Penso que foi Lem, Stanisław Lem, o que levou todo isto un paso máis aló, non? E que soubo converter, tal vez é o máis coñecido por levar a ciencia filosófica, a ciencia ficción cara ao terror filosófico, non? E conxuntou todas estas ideas. Solaris é unha obra bastante coñecida e vai dunha estación espacial que orbita en torno a un planeta que dá unhas mostras de enerxía absolutamente inauditas no espazo, non? Ao parecer, conforme están na estación, o planeta tenta comunicarse con eles de maneiras moi pouco ortodoxas, revive os seus familiares mortos, fundamentalmente, non? Entón, a obra, basicamente, é os intentos de comunicación entre estas dúas especies, un planeta cunha súa consciencia e varios seres humanos que abocan os humanos á loucura, ao suicidio e á morte, a pesar de que ese alien non só non é malo, senón que é neutro ou incluso bo, porque o que está tentando é incluso establecer unha amizade, non? Dándolle un pouco de voltas a esta idea, deime de conta de que hai moitos exemplos de planetas sentintes nos últimos tempos, sobre todo no terreo do videoxogo, non? Penso no Metroid Prime, por exemplo, que xa comeza a quedar un pouco lonxe, pero esta triloxía, enormemente valorizada hoxe en día, penso eu, tiña como núcleo precisamente un planeta que se estaba a reproducir, estoupando e botando anacos de sí que se integraban noutros planetas, poluíanos e logo convertíanse outra vez nel, non? Unha forma de reproducción así en cadea. E mesmo neste xogo, que ia dirixido a un público infanto-juvenil, digamos, había tamén este pensamento de este alien que está a destruir civilizacións enteiras, o que está a facer realmente é reproducirse, e ten un modo de consciencia absolutamente diverso do noso, nin tan sequera o podemos tomar como o noso verdadeiro inimigo, non? En fin, algo disto hai en Outer Wilds tamén, o planeta Recanto Leñoso, que é moi interesante porque segue este mesmo procedimento de face, mas ao invés, o que fai é mandar unha parte de si mesmo, pero crea unha dimensión dentro de sí, de tal maneira que cada planeta acaba sendo un furado que conduce ao planeta inicial, non? É moi interesante tamén, e volve a ser esta mesma idea. E nada, estas eran un pouco as dúas ideas que eu quería traer, non? A idea destas formas de consciencia non humanas, máis enormes, imposibles de comprender, e por outra, a súa ligación en tempos que xa non son bastante recuados. Pode ser, non? Que os planetas sentintes sean dos exemplos máis doados ou tamén máis orixinais, por outra banda, quero dicir, para explicar o tema neutro, non? De cousas que parecen neutras nun principio. Eu de planeta sentinte tamén pensaba, ainda che comentaba onte, non? En Avatar, o planeta da película de James Cameron, realmente un planeta sentinte tal como non lo venden, non? Un planeta cunha especie de conexión neuronal, non? Entre seres vivos que habitan nel e todo isto, pero ao final é evidentemente inspirado no mito de humano Gea, non? O planeta ten unha vida, existe, tal. Pero de feito, tal vez o exemplo máis claro de planetas sentintes sexa a Terra concebida desde a hipótese Gaia, non? Que foi formulada por Lovelock e despois perfeccionada e continuada por Lynn Margulis, de que o concepto de especie, tal e como manexamos, é insuficiente
que realmente as especies combínanse en unidades maiores ecosistémicas e finalmente nunha especie de ecosistema de ecosistemas que é un planeta, non? Como a gran especie. Mira, e xusto por esa, pola vida de teoría Gaia, que penso que hai un pouco de crítica tanto ao que a versión esta que comentabas como a clasificación coa que iniciaba Alba de Calabrese, porque penso que a clasificación de Calabrese que plantea Alba relacionase tamén un pouco co que falas do planeta sentinte, no sentido de que clasifica os aliens pensando na idea do alien monstro ou do alien animal non consciente, non? Porque se ve claramente no que fala de tímico, de que carece de emocións, porque ao final asocia como cunha especie de animal que vive noutro planeta e por eso carece desas paixóns. A cousa é que sí que é certo que, por exemplo, cando falamos de alien bo, alien malo, no final estamos facendo unha proxección do concepto de ética ou do concepto de ética relacionado co dereito, e que é un pouco ridículo aplicarlle os aliens no sentido de que non lle aplicamos tampouco os animais da Terra, non? Eu comentaba Alba, non ten sentido aplicarlle a ética a un tiburón. O que pasa é que tampouco ten sentido en realidade aplicarlle ás civilizacións alienígenas no sentido, por eu que sei, pensemos vese moi claramente, eu penso en Star Trek, onde cando se atopan cos non me acordo como se chamaba os malos de Star Trek, os Klingons. Os Klingons, cando se atopan cos Klingons, falan con eles e despois se disparan, pero cando se atopan con un becho moi raro nun planeta, directamente disparan, son animais e non razonan con eles, non? E un pouco, pero claro, parte dunha idea de civilización que é moi nosa. E no fondo, incluso dentro da idea de civilización, tampouco ten sentido intercivilizatorio, como que nos resulta moi problemático falar de bo e malo dentro da Terra, e temos todos esos problemas de éticas internacionais. Ten sentido falar dese a xente de determinada religión é boa ou mala que fai estas cousas? Pois non ten sentido falalo dende a nosa perspectiva. Nese sentido, a ética é sempre extremadamente circunstancial. Sí, pero incluso dende a perspectiva de Alien, un segundo que remato, porque quería enlazalo co dos planetas sentinte. Incluso coa idea do planeta sentinte, ten sempre a problemática de que o planeta sentinte, aínda que sexa un contedor, se o consideras como un único caso, o sea, un único ente, non pode ter ética porque non se relaciona con nada nin con ninguén. E penso que en Solaris é unha novela boísima, recomendo, o sea, creo que hai que recomendala 100.000 millóns de veces, é unha novela increíble de moitos puntos de vista. E no propio Solaris falan algo así, hai un momento no que din que é como se fose o planeta autista. Non nos podemos relacionar con él porque é autista. Claro, é que a movida é que o planeta de Solaris nunca tivo relación con nada, nunca, ou algo se deixa caer no libro. Entón, como pode ter ética? Non pode ter ética porque nunca tivo un outro co que relacionarse, nunca tivo que establecer ningún tipo de norma ou de directrices de comportamento, entón non ten sentido aplicarlo. Que claro, o planeta sentinte é un bo exemplo de que nese caso directamente non é que se teña unha ética diferente da nosa, é que non poden ter ética. Claro, é que o de Gaia é a Pachamama de toda a vida, non? En relación ao que comentades do que as éticas, etcétera, civilizacións extraterrestres e tal, sí que é moi curioso, como dixeches ti, Rodicio, no tema de Star Trek, que se ven Star Trek un pouco un reflexo os Klingons da Unión Soviética, non? E de feito hai unha película onde precisamente faixe como unha alegoría da caída do muro de Berlín. Sí que tamén hai como sempre un antagonista, non? No que non son as series de Star Trek e xoga moito con iso das éticas, de que cada civilización ten unha ética distinta a que pode ser a civilización humana. No tema do planeta sentinte que dicides, parece unha... O sea, dende a teoría Gaia e tal, vese como algo bo, pero realmente se os humanos forman parte do planeta, non sería tamén parte do planeta e parte das éticas do planeta, as éticas humanas. Eu aí o deixo. E logo falando un pouco de que son teorías morales, etcétera, sí que é curioso iso, de que realmente pese, por exemplo, moi claro en Starship Troopers, non? As éticas humanas de Starship Troopers son eminentemente fascistas, non? É un comportamento totalmente fascista da raza humana, e os insectos, pois, a película
deixa aí un pouco no ar realmente se son realmente unha víctima do expansionismo ou realmente uns insectos que non teñen ética ou polo contrario teñen unha ética máis favorable ao que a convivencia pacífica, non? Entón iso parece bastante curioso. Outras novelas tamén de ciencia ficción como pode ser Joe Hadelman na súa novela Guerra Interminable, que un pouco xoga un pouco con sin sentido un pouco da guerra ou un pouco así comprendendo os extraterrestres, etc. Iso sí que parece bastante curioso, non? Entón, bueno, nada máis que aportar neste ámbito porque xa falache desde todo o que se podía falar deste. Pasa que é exacto o que dicía antes Carlos, non? Que sempre son como versións de problemas que temos na Terra e facemos como unha especie de subproducto con versións aliens para falar de ese tema. E moi poucas veces na ciencia ficción se fala do outro como algo esencialmente diferente a nós, ou que non comprendemos, ou que non temos capacidade para comprender. Entendo que porque é moi difícil ou porque a veces é moi pouco interesante. Bueno, que eu creo que incluso é imposible. Quero dicir, como podemos imaginar algo que non podemos entender? Efectivamente. Hai tes Solaris, Solaris claro, pero acércase moito, tío. Pero ti entendes perfectamente Solaris. Quero dicir, o concepto enténdelo. O concepto é imaginario, no sé. Sí, porque é real. O sea, hai un planeta co que somos incapaces de manter unha comunicación. Entendes ese concepto. Podemos entender que existe algo así, pero tamén está o caso somos incapaces de imaginar algo que non podemos imaginar. É absolutamente paradóxico, pero é certo. Quero dicir, sí, a resposta de Solaris, sen dúbida, é negativa. A comunicación é imposible. De feito, pois vai acabar moi mal todo. Todas as tentativas de establecer comunicación da outra banda, dicir, deles, os astronautas, mandaren algunha mensaxe, non é que sexan falidas, é que non teñen maneira de comprobar se tiveron suceso, non? Por exemplo, hai un momento en que irradian a súa superficie e Solaris contesta creando catedrais. É como... Sí, é que increíble. E algo moi pouco operativo. Sí. É que eu creo que aí, perdón, Pablo, entrabas no que ti dicías ao principio, non? No entendemento de mundos, non? De que un ser vivo, neste caso, no noso planeta, ten un entendemento de realidade completamente diferente ou antagónico mesmo que ten un ser humano. Claro, aquí quería volver... Claro. Bueno, pero fala, despois fago un apuntamento. Sí, non, faino xa se queres pasamos. Non, ia dicir que tanto Darío como Rodicio fixeron moita fincapé en que detrás da representación do alien sempre hai unha tensión internacional, unha representación do que é material da política dun momento. Eu, evidentemente isto é así, pero quería conectar tamén coa idea de que aínda máis por trás o que está é a ética entre especies, non? Está a idea de como debemos tratar con quen é o máis outro do espazo próximo, que é o animal, non? Tanto no conxunto de todos os animais como por especies concretas, non? E penso que é unha tensión moi importante que non sempre vemos, mas que hai que ver, porque eu non estou de acordo con Rodicio, podemos discutir isto máis tarde, en que non fagamos distincións entre animais bons e animais malos na Terra. Pero bueno, claro, pero é que facemos... Pero é que iso é intentante, facemos distincións entre animais bons e animais malos, porque non é o mesmo para nós unha medusa que un animal que viva noutro planeta. Quer dicir, para nós a medusa non é alienígena, no sentido de que convivimos con ela, temos relacións loita para conseguir alimentos ou recursos, loita para ocupar espazos. Quer dicir, ten sentido aplicarlle o concepto, non o ten, non? Pero tería máis sentido aplicarlle o concepto de bo ou malo a unha medusa porque tes unha relación con ela, pero a unha especie alienígena coa que non tes ningunha relación, que non tes ningunha necesidade de aplicar o concepto bo ou malo porque que vivides en mundos separados. Eu diría, Rodicio, que vivindo en Galiza é moi probable que tiveses máis relacións con aliens aquel día en Santiago de Compostela que con medusas, porque eu aínda non me relacionei con ninguna. Como non? Nunca as biches na praia cando chegan varadas? Claro. Non, nunca vi ninguna. Ti non és de Ferrol, ti non sabes de onde és. Vente a Rías Baixas e verás algunha medusa. Sí, no, bromas á parte, entendo o que dis, pero mesmo ás veces incluso as nosas relacións cos animais son ultra complexas. Quero dicir, unha abella, ninguén quere que lle pique unha abella, porque doe. Entón podemos dicir que mala é a abella nese momento constante, pero tamén sabemos que un dos seres probablemente máis importantes para manter o noso ecosistema de polinización, etcétera, non? Como falamos. Entón eu creo que é ultra complexo en xeral a nosa relación tanto co noso planeta en xeral como cos seres vivos que habitan e tal. Creo que en xeral
E digo para resumir un pouco todas as nosas convencións son non lesivas en xeral, de que bo, pois o que non nos fai dano, case como Aristóteles, moi aristotélico, de que bo, o que nos deixe estar suficientemente felices, non? Fora. Pero sí. Perdón, Pablo, acaba e pasamos ao seguinte. Non, simplemente ia dicir que tes razón en todo o que dicides, que separamos animais bons ou malos en función de se nos fan mal ou ben, de se impiden que accedamos a máis alimentos, recursos e tal. O problema é que o que hai que ver é se isto é unha ética boa ou mala, porque igual a ética desexable sería que se ten con anterioridade, non? Independentemente do ben ou mal que me fagan, é onde entra o alien. E iso é o que ten de interesante a ciencia ficción, que plantea esa pregunta moitas veces, sabes? Pois nada, así, corteciño de musiquiña. E xa imos falando aquí de afondar un pouco máis no pozo. Eu plantexo xa, abro eu directamente a porta, Aliens Salvadores, non? Un pouco, creo que un dos reflexos máis importantes que tivemos, ou uns dos complexos, creo, probablemente humanos máis tentadores que sentimos cando recreamos extraterrestres vos, son de darlles incluso conceptos de salvación ou de salvadores, vaya. Aquí, evidentemente, é moi fácil trazar similitudes de deuses, cristiás, podemos logo seguir afondando, non, nesa historia, que creo que algún de vos quere ir por aí, é genial. Pero, bueno, por exemplo, estou pensando en dous exemplos, non, que teño por aquí anotados. Un é Contact, en Contact directamente a humanidade, vero como unha esperanza, non? Esta, bueno, non sei se Contact, 1997, película onde interpreta a Jodie Foster, e existe un contacto alienígena, non? Concretamente, mándanos os planos dunha máquina que podemos construir. O final da película, bueno, isto vai con spoilers todo, por se alguén non o viu sempre, pero isto en xeral, claro, quero dicir, en xeral imos falar de spoilers aquí, creo con todos, eu non me corto con estas cousas. Ademais é un libro, Contact tamén, entón, pois... Sí. Que le está no mesmo libro. Pois nada, ao final da película si hai un encontro, non, con un extraterrestre que colla a forma do pai de Jodie Foster e simplemente comentan que, bueno, que parece que as súas intencións son boas, son benévolas, que simplemente contactar, establecer e axudar nunha medida do posible, que algún día volverán falar con eles e tal. Bueno, unha película ultra religiosa en moitos sentidos, non? Como moi, sobre todo, focalizado no papel. Creo que Matthew McConaughey, ahora que o penso, ou así como unha especie de padre ou párroco ou teólogo que hai por aí e tal. Bueno. E logo está... Creo que nese tipo de salvación extrema, non? Porque está, digamos, a salvación boa, non? De que nos veñan a salvar, pero dun xeito bastante bo, un contacto positivo, pero logo está o contacto negativo. No problema dos tres corpos de 2008 do libro de Cixin Liu, non? Creo que se di. Sí. Pois vou facer un pouco de spoiler, pero nin tanto, o principio do libro realmente. Bueno, a rapaza que está... bueno, hai unha rapaza, tampouco vou facer aquí todos os spoilers do libro de streaming, pero bueno, hai unha rapaza que utilizando un pouco o sol como noso reflexo consigue contactar cos extraterrestres, vale? Cos trisolianos. Os trisolianos contactan e mandan unha resposta, di concretamente un extraterrestre dille: non volvades mandar unha mensaxe porque o meu planeta o que vai facer é ir por vos e destruirvos, porque require o vosso planeta. Ela, esta persoa que está envolta nun momento moi concreto de historia do noso planeta, non? Este creo que era sobre a Guerra Fría, non? Isto deben ser finais dos 70 ou 80, non? Coincide aquí, creo que era... Sí, pero está ambientada sobre... O problemática era... Na revolución cultural china e tal. Bueno, ela ve que non hai esperanza, non, na humanidade, ve que isto é un desastre, que somos incapaces de chegar ao porto das nosas decisións, que o ser humano está condenado. Entón ela, nun alarde moi interesante, non, de inteligencia e de valentía, dille: non hai problema, vide pa aquí, porque isto non hai que un arregle, non hai que un arranxe. E pareceume sempre moi interesante esa decisión que la toma, non, de amigos, vinde aquí, arrasade con todo, queimamos a casa toda, esclavizádenos porque somos incapaces de vivir sós, non? Evidentemente isto un canto absolutamente religioso, non? De os deuses proverán. E non sei, se queredes tiramos un pouco por aquí nos seguintes minutos. Rodicio, ti que estabas, non? Creo que xa dende o dos aliens andando polas augas de Porto Marín. Estamos aí, non? A ver, sí, é que a idea do... Claro, falábamos agora da idea do outro relacionado coa relación entre humanos e animais, pero claro, tamén a idea do outro tamén plantea a relación entre humanos e deuses. E a figura do alienígena moitas veces é un trasunto para facer
para falar sobre religión pola vía de poderes superiores a nós que veñen de outros planetas. E moitas veces, de feito, penso que hai ficcións que empregan o tropo do alienígena creador. Sempre acabamos falando de Prometeus, Darío, pero tamén en Prometeus hai esa idea de que somos como unhas sementes que plantaron uns alienígenas cando viñeron aquí e tal. Que no fondo non é o máis que como se fose o prólogo da Biblia, en plan... É moi religioso o concepto, a verdade. Claro, que Scorsese sempre é moi religioso, pero bueno. Sí, efectivamente. Ridley Scott. Que Ridley Scott sempre tamén ten un poquinho... Pero bueno, vaya, tamén Scorsese. Tamén Scorsese, que ten silencio. Bueno, ten varias películas de ámbito religioso, pero sí. Sí, que pensou en meterse a cura tamén, Scorsese. De feito, moitas películas dos aliens parten basicamente dese ideal religioso da perfección, do ser perfecto, etc. Sí, de feito, penso que a idea do planeta sentiente ten un pouco que ver con iso, non? Sí. En relación a que, bueno, en moitísimos grupos religiosos a figura predilecta para representar a ideidade é a esfera, non? Bueno, religiosos e filosóficos tamén, pois, desde os pitagóricos, mas tamén no brahmanismo, nos Upanishads, hai moito a comparación bueno, non exactamente Deus o concepto, pero iso que está antes do ser, a esfera tamén. Eu penso que os planetas sentintes como representantes da outredade daquilo que xustamente non é nós, que sexan esféricos e moitas veces esferas de pura luz, non? Acontece con Solaris, acontece con outro exemplo que falaba, con Face, pois ten que ver con isto, coa ideidade, claro. Sí, claro. Bueno, iba a decir ya Alba, que os está un pouco aí... Está no rincón. Está no recuncho, pero fala, home, que pasa aquí? Que tens que comentar así un pouco de religión e de aliens. Non sei, a ver, sí que é certo que, por exemplo, estaba pensando que no Simpson aparece non a mellorar a religión, pero sí a política, aparece moi claramente mesturada e creo que se utilizan os aliens para tratar temas que o mellor para o público estadounidense é máis cómodo de tratar, non? O de yo bote a codos, estaba pensando iso. Hostia, que bote. Era o que estaba pensando agora mesmo. Entón, pregúntome tamén ata que punto a figura do alien se utiliza, a figura do alien tanto bo como a malo se utiliza para reflectir facetas do ser humano mesmo, realmente. Se realmente hai tanta autoridade ou non hai. Porque se pode pasar tamén... Estaba pensando que nos Simpson tamén inclúen ao señor Barnes como alien nun momento dado e tamén trae paz e amor. Que hai dos vertentes, as que nos castigan e a que nos salvan, non? O señor Barnes é o alien bo, de verdade. O alien bo, sí, completamente. Os traigo amor. Tamén como curiosidade, como aliens creados por Matt Groening tamén, en Futurama hai moitísimos aliens. Un deles é Keith Crocker, que aparte de ser un alien moi bo, é un alien desdichado, non? Que ten que estar sempre facéndolle as beiras, bueno, ten que ser sempre axudándolle tal ao Capitán Zap Brannigan, arreglando un pouco as cosas que fai el mal. E logo o Dr. Zoidberg, que bueno, non sei eu se podese meter como alien bo, pero é obviamente... El intenta, ojo, en maldade non tiene. Bueno, recuperando o episodio primeiro que fixemos de Ucronías, hai un momento de Futurama, hai varias Ucronías en Futurama, pero unha moi concreta cando o alien da Área 51 é Zoidberg, realmente, que son acaban no pasado e son eles os que os aliens que temos aquí, non? Entón, pois por aí están. Por certo, Dario, eu creo que estou seguro, non sei por qué, pero eres fan de Slur Mackenzie? Por suposto. Por suposto, non? Gafas de sol e un poquinho de slur para... A camiseta esta de estampada, as gafas de sol e a obligación de ter que estar sempre de festa, ter unha vida condenada a estar sempre de festa, que el realmente suicídase ao final porque está harto de levar esa vida de festa, non? O Deus da festa de... Por abrir un melón aí, que non a mellor non abrimos, que temos outros, non, pendentes que imos ir sacando, pero hostia, estaba pensando que en Futurama hai un momento dado de que Lila parece extraterrestre, pero realmente é unha mutante. É verdade, sí. E non sei se hai un xogo... É curioso como chega a haber un xogo aí de que non son capaces de distinguir a mutación do... De feito,
iso abre unha cuestión interesante en relación tamén a Prometheus, que imaginemos, non, que todas as especies alienígenas derivan dunha semente de idade inicial. Entón, ata que punto podemos falar alienígenas, non? Parece que para poder falar correctamente teríamos que ter o pedigrí xenético de cada un, non? É que fíxate, pero esa teoría que ti estás a falando é máis científica que ciencia ficción, quero decir, hai un problema que se ven dando a hora de buscar vida, que cando buscamos vida, evidentemente, temos que buscala cos patróns que nos coñecemos de vida, é dicir, proteínas, protozoos, o sea, é dicir, é moi probable que a vida que atopemos teña, de algún xeito, sexa parecida a nós. É dicir, veña do mesmo xeito, veña dos meteoritos, veña sabes o que quero decir, non? Por onde vou? O máis básico, veña do carbono e necesite auga para vivir. Exactamente. Entón, realmente, hai unha fase que sí que vemos un pouco, probablemente, se hai por aí cousas, probablemente veñan do mesmo sitio, inda que teñan outras derivacións e outros camiños, non? Pero pode ser, non? Que haxa algo aí que... Hostia, gustou má idea do pedigrí intergaláctico, parece bastante... Unha distopía a explorar, unha cosa Realmente tamén con iso de que Lila sexa ao final unha mutante, non sexa unha alienígena, tamén xoga un pouco Stranger Things, porque o monstro realmente non sei eu se o Demogorgon podería se considerar alienígena, se ven de outra dimensión, non? Xa. Bueno, realmente se ven de outra dimensión extraterrestre. Quero decir. Sí, claro, por iso digo, pero está aí o debate tamén. Non, pero sí, hai onde tamén poderíamos falar, non? Das dimensións como diferentes mundos ou alienígenas ou, bueno, ao final son estranxeiros, a definición... Sí, eu creo que é correcto. É unha maneira de concebir un multiverso, non? Entón, no momento de que non ven do teu universo ou na túa sección do espacio-tempo, pois tamén lle podes chamar alienígena de algunha maneira, eu creo. Joder, que eso conecta coa etimoloxía, que literalmente, para nós agora poden pensar alienígenas son os de outros planetas, pero igual hai 2000 anos alienígenas era a peña que viña en barco de moi lonxe, sabes? Que era xente coa que nunca tiveras ningún tipo de contacto antes, era unha cousa totalmente allea a ti. De feito, se lees as enciclopedias chinesas, bueno, son moi famosas porque Borges lera unha e fixera moita broma con iso, pero é un xénero moi importante na China de hai 2000 anos, as enciclopedias, tentan catalogar todo o existente, non? Que pasa? Que os medios que teñen son moi escasos. Para catalogar os veciños, catalóganos a todos como extraterrestres. Pois nesta rexión, eu que sei, en Meirás hai xente que só ten un brazo e unha perna, non? Están estes que son fillos dun fénix, están estes que tal. Entón, vese moi claro que a maneira de representar o que non coñeces, que non é como a ti e que presenta como unha tensión política, non? Pois iso é representado como unha criatura que ven dun lugar que non é o humano, non? Joder, ahora, mientras explicabas esto, recordo un chiste que tamén tiñamos a filla apuntado para falar de Rick e Morty, porque, por exemplo, falaba antes tamén Álvaro de que se empregan moitas veces os aliens para falar de asuntos políticos ou de satirizar a nosa política de alguna maneira, non? E tanto en Rick e Morty moitas veces se emprega os aliens para satirizar a burocracia sempre. E había o chiste no primeiro capítulo de Rick e Morty que lle dicía, non, son robots, non pasa nada, mátao, ves como chora e veñen outros a dice son burócratas, en realidad é como se fosen robots, sabes? E empregar o alienígena para falar da burocracia tamén entronca un pouco coa idea de por que nos produce esa alienación ás obras de Kafka, porque tamén de alguma maneira coloca o alienígena o aparato burocrático como un outro co que se relaciona como se fose un alienígena e non entendes as súas lógicas e todo é unha cousa rarísima. De feito, eu creo que o exemplo máis claro de alienígenas para tratar un problema político sería a película de Distrito 9, onde o Apartheid, non? Sí, que onde os un pouco burdo aí, sí, un pouco burdo. Sí, o sea, burdo, pero o sea, descarado e tal, pero sí que é o exemplo máis claro, penso, de falar dun problema político con alienígenas. Estaba pensando que hai un tipo de alienígena bo de que non falamos, que ten un pouco a ver coa religión, mas podría non ter por qué, que é este alienígena que nos ven a revelar algo, non?
que nos trae pois unha ciencia superior, unha religión superior, unha comprensión mellor do que sexa, de como funciona o espazo, non? Ese tamén é un nicho importante porque hai moitos destes. Eu penso, por exemplo, no Metroid Prime, de que xa falei, no Metroid en xeral, unha raza moi coñecida que son os Chozo, non sei se os coñecedes, pero son como unha especie de homes a velaíña, non sei explicar ben, pero son unha raza que evoluiu tanto que chegou como a comprensión absoluta do ser e non quere ter máis tecnoloxía, non quere ter nada que ver coas paixóns terreais, non queren estar pois nun recanto meditando eternamente, non? E penso que tamén hai algo disto nos aliens, estes aliens místicos que nos traen unha revelación. Sí, tamén o exemplo do alien máis claro que vai un pouco, así, non é místico, pero sí como se fora unha deidade, claramente é Superman, non? Que ao fin e ao cabo é un alien, pero é como a virtude feita alien, non? En plan, que é un tipo que sempre fai o ben, non? Sempre dentro da óptica ética humana, non? E que sempre está salvando xente e salvando o mundo, non? Sí, o seu propio nome, non? O sea, fixemos dun alien un superhome. Sí, efectivamente. É moi... moi Nietzsche, non? Moi Nietzsche, non? Moi Nietzsche, sí, moi Nietzsche. Por non decir moi nazi, sabes? Non o chamamos de outra forma, foi chamado Superman, o home que podía facelo todo, ainda que fora de Krypton. Superman, que... Sí, di. Digo que nos nazis tamén había a creencia de que a raza aria era extraterrestre, non? Ese ocultismo nazi aí de ideas moi turbias de que din que a raza aria é un área, os nórdicos son unha raza extraterrestre e iso, basicamente. Hai unha tendencia que pasa mesmo con Superman que me flipa cando hai humanos noutros planetas. Rollo de non me vou nin a pensar nin a imaginar outra raza. Un humano. Son putos humanos. Krypton, non? Por exemplo, tal, pero hai moitísimos exemplos ao longo do cine e tal, e dis, a tomar polo un humano. Por que? Porque sí. Porque son humanos. Iso foi no moito Star Trek, que prácticamente todas as razas extraterrestres son humanoides, non hai... Son rusos, basicamente, todos. Sí, bueno, que logo, pois que obviamente, casualmente, todas as razas teñen forma humana, imagino que sería polo tema o presuposto, pero sí que non hai razas en plan que sexan insectos ou con outra forma distinta, non? O que humano. Sí, Poñense aí unhas forellas puntiagudas, un par de cousas na frente e xa está. Nos ollos pa diante, non? Star Wars sí que ten máis razas, non? Intenta amosarnos máis cousiñas, non? De tal, pero bueno, que está aí... Me encanta a idea de que sea por limitacións do presuposto, sabes? Sí. No, é que, sabes, na Vía Láctea hai como 3 tipos de humanoides porque, sabes, que non había pa máis, non había diñeiro. Había 3 actores realmente. É que é así, ou seja, tamén en Star Wars é raro ver así bichos e tal, que se todos teñen 2 patas ou 2 brazos, non sei. Claro. Iso é que é a realidade, iso por presuposto, que non queren facer... No, pero digo que imagínate que no mundo real fose tamén así, sabes, en plan, mira, claro, que non había... A ver, tamén pasamos por alto de que na Terra houve 5 extincións masivas e iso igual tivo algo que influenciar na evolución. Non creo que todos os planetas da historia nin do universo teñan 5 extincións masivas, ou sí, quen sabe. Eso é o paradoxa de Fermi, non? Estamos por diante da liña ou por detrás da liña de que nos vai permitir avanzar, non? Sí, é algo moi tratado. Falaba antes, Pablo, que me parece interesante, non? Falando do que tiña por aquí apuntado, os aliens que chegan para darnos algo, non? Tecnoloxía e tal. E sempre me sorprendeu a originalidade que tivo aquí o señor Ted Chiang, non? Para darnos unha linguaxe. Xa non é que nos den un arma, inda que un arma, en certo modo, porque eles xa din, hai un momento dado que din que van a utilizar esta arma porque dentro de, non sei se serán 1000 anos ou uns centos de anos e vamos necesitala para combatir a outra raza. Pero vaya, na chegada, non? Sería traducido a Arrival, pois sí que os extraterrestres empezamos a comprender unha linguaxe e con esa linguaxe nos abren unhas portas perceptivas do tempo, non? Podemos ver pasado, futuro, bueno, vemos o tempo dun xeito, como se diría, circular. Está moi guai que decidan darlle ese coñecemento a unha experta no Reino Suevo. É o que iba a dicir, sí. Estamos obrigados pola Xunta de Galiza tamén a falar de Arrival de cada X tempo. Había que pasar por ese carreiro, claramente. Claro, o que sí que é curioso é que Arrival basease nunha teoría que está totalmente xa superada, non? Ese de que... Sapir-Whorf.
Claro, Sí, sí, efectivamente, ese xa está totalmente desfasado, non, esa teoría, entón, bueno. Bueno, oxalá bueno. científicamente falando. Digo, como algún ouvinte Eu mellor estou non no mando en sabe, se contra. queredes algún explicar o que? Bueno, basicamente a teoría de Sapir-Whorf é que a linguaxe conforma o mundo. Non é solamente como ti o percibes, senón que muta de maneira real en función de como ti pensas, non? E vese moi claramente en Arrival porque a idea de que se ti verbalizas o mundo de determinada maneira podes viaxar no tempo, sabes? Sí. Básicamente. Bueno, eu penso que tamén aí hai unha levada ao extremo do... Home, non, claro. Estamos xogando, non? Coa ciencia ficción. Eso creo que... Claro, pero que quero dicir que penso que Worf, porque realmente é o de Worf a teoría forte, penso que non pensaba que, eu que sei, que puidese crear bloques de xeo diante del, non? Tampouco chegaba ata aquí. Pero... Ojalá. De feito, eu penso que ese é un dos problemas de Arrival que non acaba de entender moi ben os conceptos co que está a xogar. Pero bueno. Aí que sempre me chama o que falaba dos extraterrestres un pouco son vos porque non nos queren matar, pero si teñen intencións de cara a outra cousa, non? O sea, nos necesítannos de algún xeito e por iso realmente, máis que eu sempre digo, neutros ou vos son un pouco aproveitados, non? Da situación. Pero o sea, case todo o mundo bo son aproveitados tamén. Evidentemente. ET non sabemos se é bo ou malo realmente. ET perdeuse por aquí, pero non sabemos se 20 anos despois volveu e mandou un puto láser de protóns contra a Casa Blanca. Non o temos moi claro iso. Pero vaya, sorpréndeme que non é a primeira vez, non este tipo de na cultura popular que vemos, non? Exemplos de aliens que veñen a ofrecer algo porque realmente necesítanos para algunha cousa. En Independence Day 2, que é unha película malísima, desastrosa, hai dous tipos de alien. Están os aliens malos, pero que logo hai unha bola blanca como tecnolóxica que é un alien tamén. Pois esa é a que nos dá un pouco a clave de como destruílos a eles, tal. O sea, e logo en Men in Black temos moitísimos exemplos de... Bueno, Men in Black é pura humanidade, non? De aliens exiliados, hai unha emigración... Bueno, hai exemplos moi tolos, non? De todo o que vemos aí das nosas políticas humanas, pero generalmente falan de refuxiados no noso planeta, a gran maioría deles. Entón fan, como din eles, a súa vida, buscando un mundo mellor que está, bueno, moi claramente Estados Unidos Estatua de Libertade, Nova York, bueno, hai unha chea de simbolismo aí que non pasa desapercibido, pero son aliens que realmente veñen aquí para sobrevivir, sen máis, non teñen outra idea. Non sei quen iba a falar por aí que... Nada, eu estaba pensando en V. En V. Que creo que non o mencionamos. Recordo que o meu primeiro esmozo que vin V, a versión antiga con el. E como, bueno, a mensaxe ecoloxista que enviaba, non? Que viñan os aliens precisamente para o da auga, pero tamén é o alien, a pesar de que ten o alien depredador, había un dos aliens que se poñía de parte dos humanos, non? E que axudaba. Logo o mismo actor fixo de personaxe de terror terrible, pero nese momento había un dos aliens de V que había varios que se poñían de parte dos humanos e bueno, incluso a serie remata un pouco favorecendo a interconexión entre especies e tamén hai un personaxe que é resultado da cópula, non sei como explicarlo, da conxunción. É que agora non me saía a falar. Ia dicir unha cousa moi vasta. Do folleteo. Sí, basicamente, como non falades esas cousas, se vedes un alien non vos deites con el. Non, pois hai un personaxe que, bueno, é o resultado da conxunción e suponse que a serie remata, bueno, un pouco de maneira desastrosa, me imagino que por falta de audiencia ou presuposto, pois iso, favorecendo a intercomunicación a idea de favorecer a intercomunicación entre ambas especies. Pero bueno, había iso, aliens que se poñían de parte do ser humano e que eran contrarios á devastación do planeta e da humanidade, a pesar de que eran todos pois da mesma raza lagarto, non? De que tempo é máis ou menos sube, así para ubicala xeopolíticamente? 80. Sí. A ver, eu recordo cando era pequena que había un fenómeno fandom de V bastante grande. Pues, e que recordo iso. Recordo que é xusto a xeración anterior a nosa. Bueno, dos 90. Claro, é que eu recordo iso. Recordo que a min non me deixaban ver porque eu era moi pequena. Entón, para que non me dese medo, iso. Despois, bueno,
sea, pero é que abre un Eu vi na máis. abre un melón que non sei se queremos abrir, pero A ver, eu sempre estou abrindo melón. Se me decides mal. Sí, é que mira, dende que empezamos o programa co rollo de, vale, vamos a clasificar os aliens, a idea é toquetear esa clasificación, que sempre é o gracioso das clasificacións, ¿no? Un pouco cuestionalas, darlle esa volta, tal. E unha das que puñas era o rollo de que os aliens non son nin bonitos nin feos, non sei se pode aplicar o concepto da estética. Pero en realidade, claro, a V abre o melón de que en realidade en canto hai unha cousa, vai haber algún humano que vai pensar en foder con ela. ¿Sabes? Sí, ¿no? A ver, e é perturbador que a regla 34 de que sempre hai unha versión porno de algo aplícase a todos os alienígenas que se imaginan algunha vez, partindo xa de que algúns están deseñados dende unha perspectiva supersexual. Volvemos a abrir vamos a comentar o rollo de que Alien, sí, máquina de matar perfecta, pero que Geiger, mentras a deseñaba, tiña un montón de movidas sexuais, bocetos sexuais raros. E mesmo en Distrito 9 falábase deste tema, de como algunha xente intentaba mesturarse cos extraterrestres para poder usar as súas armas, é dicir, coller o seu ADN. No, eran moito máis cruz, falaban de prostitución directamente. De prostitución directamente delas, sí, no caso do... Sí, era brutal. O tema sexo extraterrestre é algo que tamén daba para un podcast inteiro, en realidade. A ver, no caso de V sí que é certo que a rapaza que se deita co extraterrestre está se deitando co extraterrestre en forma humana e ela non sabe que é extraterrestre ata despois. Ela ten unha filla con forma humana e ten un xemelgo que mor que é xa en forma extraterrestre, pero claro, iso tampouco é igual, que se sabes directamente con quen te estás deitando, que bueno, eso tamén é moi aplicado na vida. Prefiro non seguir comentando isto. En V, en realidade, dende a propia, incluso a publicidade, se ves os anuncios de V, había toda unha especie de cousa erótica rara cos aliens, tío, unha cousa... pero a ver, había... É certo, porque a alien malísima, había a chica, boísima, a rubia, e que non recordo os nomes, isto vai quedar moi feo, que fale da rubia e da morena, pero sí que é certo que as dúas guapísimas, o sea... Sí, no, está claro. Había unha peli, isto sería falar dos aliens malos, pero había unha peli chamada Especies, que foi unha franquía en realidade. Sí, ia dicir esa, sí. Es que o que se dedicaba a tipa era como buscando quedar fecundada, ¿no? Por un humano para bueno, non me acordo cal era o ciclo vital exacto. Sí, non sei cal era o ciclo vital, pero unha peli erótica, festiva, non? Porque tamén Alien. Aí o deixo. Sí, claro, en Alien acababa tendo un fillo co Alien e tal. Sí, o que pasa é que o ciclo reproductivo dos aliens é tan longo, tan variable. Sí, claro. O de Alien xa derivou noutra cousa. Tamén pasou con Stranger Things. En Stranger Things tamén na segunda temporada, eu creo que era algo concibido como unha temporada única. Na segunda temporada non souberon que facer e dixeron, a ver, que pensan os fans? Imos recoller e máis ou menos por aí encaixou. A min non me gustou o que fixeron. A min estou totalmente en contra. Todas as de Alien parecenme ou igual de boas ou máis posible igual de malas. Pero están todas ao mesmo nivel. Hot take aí, Hot take de Pablo. A primeira e a segunda é moi boa. Eu creo que... Bueno, a terceira ten ideas, pero era David Fincher, creo que fai a terceira película, o Alien o Cubo, non? Sí. Alien Corredor. Sí, pero bueno, el arrepíntese mogollón de facer esa peli. Sí, pero Alien Resurrection sí que é peor, joder. Alien Resurrection sí que me parece un pouco tola, ademais. É unha peli de telefilme de polas tardes. De telefilme de acción, puro de ocio. Vexoas como películas como documentais sobre un animal concreto. En a medida en que cheguen datos biolóxicos do ciclo reproductivo tal, eu fumo máis super a gusto. Logo a acción e tal, bueno, só podo atopar en outro tipo de películas. É que iso é algo que se expande moitísimo nos cómics de Aliens. É moi interesante, gustaríanche moitísimo. Non sei se os coñeces, pero aportan moitísimo do ciclo dos xenomorfos. Algo visto. Tamén eu creo que estamos a falar moito de aliens, de aliens en plan boss e tal, pero dos aliens salvadores, como comentaba Pablo, estamos a falar moito das películas e de series, non? Pero é que realmente no que no hai ido da música hai un alien que eu creo que penso que dentro do ámbito musical, e incluso trascendendo musical, é o alien máis famoso de todos, que é Ziggy Stardust. Claro. O personaxe que fai David Bowie, que é como salvador do que é a Terra, non?
que se ten que converter nun mesías rock, non? Entón, bueno, en plan, era por destacar un fora do que é o ámbito de, bueno, novelas e cine, e falar do ámbito musical, que tamén existe ese exemplo, por exemplo. Sí, Eu estaba pensando tamén... perdón, Carlos, dalle. Non, fala. Non, iba a decir simplemente que era, ademais, ben feito. Quero dicir, é un dos maiores discos da historia do rock ou da música. Xa non é só facer a idea e levala a cabo, senón que Ziggy Stardust para min é probablemente o primeiro ou segundo disco que máis me gusta de Bowie. Pois eu ia encetar así un tema paralelo que é o do alien que é bo ou neutral, mais que é inquietante, non? Que igual non é imposible de comprender, ten motivos bastante humanos, mais que non acabamos de entender por que os usa. Estou pensando nunha novela dun autor xaponés que non se coñecedes, pero que é unha barbaridade, que é Kobo Abe. Non é un escritor de ciencia ficción normalmente, ten novela experimental en xeral, mas ten unha en concreto de aliens que é unha maravilla. Contamos así a trama moi rapidamente porque paga a pena. A idea é que un locutor de radio que ten un programa así tipo Cuarto Milenio ou así de magufadas en que el afirma falsamente, desde o momento sabes que é falso o que está a dicir, pues afirma que tivo contacto cos aliens, que experiencias tivo, onde fica a súa casa, non? Pois perde este programa, é despedido e vai para casa, está no paro durante moito tempo. E un día, de repente, chámano alguén, un señor, que di que ele é un alien e que grazas por falar da súa vida e da súa casa que o reconfortou moito neste tempo de estar lonxe, non? Entón, pois convido á casa e teñen unha charla. O libro é basicamente isto, unha conversa entre estas dúas persoas. Un falso locutor de aliens e unha persoa que afirma ser un alien deses que el coñeceu. É moi interesante e abre esta porta destes aliens que se infiltran na sociedade humana e que teñen contactos, mas que teñen motivos escuros, inquietantes, difíciles de comprender desde a nosa óptica xa non animal ou de especie, senón simplemente ética, non? Ou motivos supernimios. Sí, como, no, é que me quedaba preto de non sei onde, sabes? Unhas cousas. Unha película que xoga moito con eso é Daylife, tamén, que son os aliens como intereses espurios e tal. Falando de aliens así inquietantes, no que é en apariencia e tal, hai un libro que é de Arthur C. Clarke, que se chama O fin da infancia, que hai como uns aliens que non revelan o que é a súa cara durante X anos, indicando que, bueno, que están un pouco como ausentes, non? Ou seja, sen mostrar o seu rostro, dicindo que van a axudar o que a raza humana e tal. Chega un punto no libro en que os aliens mostran a súa cara e a apariencia física dos aliens é exactamente igual ca dun demo, non? Entón é bastante curioso isto que fai Arthur C. Clarke nese libro en concreto. Que guai. Creo que en xeral de extraterrestres con certo que non sabemos moi ben que están aí ou que queren, está por exemplo o exemplo de Expediente X, non? Que están como eles xogan cos hombrecillos verdes, non? Así chamados, ou os grises, non? O este concepto de alien gris que é o de Gran Cabeza, o de Roswell, non? O que temos a imaxe en xeral destes bichos que parecen bastante intelixentes e incluso fráxiles, pero vaya. Dicía que non se sabe moi ben que andan aí, non? Como que nos observan, como que nos capturan e nos meten aí diferentes asuntos no noso corpo, pero non está moi claro cal é o seu papel, non? Si bo ou malo, se están simplemente de visita. E sempre me deu así, probablemente sean dos aliens máis extendidos, non? En representación, se buscas en Google Alien, aparte da película pura, sairache todos estes, non? De cabeza grande, ollos negros, con mirada intensa, perdida, tal, están aí, non? Este concepto moi estadounidense, por outra parte tamén digo, que hai unha ufoloxía aí moi extendida. Sí. Joder, que ese outro, claro, falábamos antes do tema de, ahora que comentabas o da ufoloxía moi estadounidense, de que, claro, moitas veces cando pensamos nos aliens, pensamos nun tipo de alien que se inventou en Estados Unidos a mediados dos anos 50 e que ademais chegou tamén con uns fines, o sea, que está diseñado alrededor dunhas ideas
religiosas un pouco raras de determinados grupos de poboación en Estados Unidos que siguen pensando nos aliens dende esa perspectiva, sabes, de son todos rollos abducidos e tal. E bueno, claro, tamén para eles son aliens, pues, unha cousa... Non tampouco chan explicar moi ben nunca cales son as súas finalidades, e creo que eso os honra, de alguma maneira. Senón, sempre nos dará medo Alien hai unha imaxe, bueno, a mí sempre me deu medo ese momento de que neste caso eran aliens malos, non? Pero podemos mentalos así un momentiño, que era os do, joder, como se chama a peli? Sinais. Sí. Que hai toda a película como que non o ves, que sí, que non se vai ver, e está tipo ali o Joaquín Phoenix vendo a tele e aparece por primeira vez un alien e ti acojonadísimo no sillón en plan ai, non. Era moitísimo. A mí pareceme sempre das escenas de terror máis inquietantes que vin de neno. Sí que é certo. E non era un alien moi... non daba moito medo, non? Pero ese momento de que cruzaba así como mal grabado a pantalla ali dun vídeo aficionado nun cumpleanos ou algo así era, tal, hostia, tío, que medo daba o cabrón. Sí, é verdade. Máis cousiñas por aí. Eu ia dicir só unha cousiña que antes non dixen o nome da novela de Kobabe, The Double of Human Being, algo así como en castelán estou pensando que é idéntico ao ser humano, idéntico ao ser humano. Nada, está moi ben, recomendo. Temos outro alienígena moi bo, ademais. Este é un ser moi riquiño que é Stitch, non? E curiosamente el vive unha evolución porque chega aquí para aniquilarnos. Isto é así, é unha arma usada creada como unha arma para matarnos a nós, para destruir o planeta, pero é un ser riquiño, entón volvese bo e acaba por ser realmente, unha mascota ou un amigo, como quiramos chamar. Sería un exemplo de Goku, por exemplo, en Dragon Ball, non? Sí, outro día falábamos, non? Se Goku un extraterrestre, sí, non? Goku final, inda que a Terra de Son Goku non é a nosa Terra, si chega dende o espacio coa mesma forma, non? Máis alén do rabo que leva, sí que é humano, vaya. Eu quero aproveitar para reivindicar a serie de animación de Lilo e Stitch, que é finísima. Finísima, outro nivel. En serio? Moito mellor que a peli, sí. Sí, de verdade. Sen ironía ninguna. É unha barbaridade. Penso que está ben acabada, pero moi ben. Aquí tamén habería que mirarse se un alien, como os de Independence Day, que intentase cargar a Terra, nesa Terra está Will Smith, se é un alien malo ou un alien bo. Claro, eso hai que verlo. É verdade que deberíamos facer o baremo, non? Toda humanidade destruída por Will Smith. Bueno, está ben, non? É que, joder, parece así de coña, pero en realidade, se chegase unha raza alienígena e empezase a intervir en asuntos como de política internacional de maneira un pouco agresiva ou un pouco brusca, sabes? Poderían ser vos malos. De repente serían como se fose outro país máis, pero... Bueno, iso realmente xa o fai... Perdón, xa o fai ultimátum a la Tierra, non? Non é evidentemente política a decisión que toman, pero sí a de exterminio, non? De decir, mira, xa tivestes oportunidade, isto hai que... Temos que salvar este planeta porque é valioso a nivel ecosistema, isto é unha mierda, entón imos acabar con vosco, pero hai diferentes conversas, xa coñeceredes, filosóficas e tal, sobre que se non estamos ao borde do precipicio, non somos quen de actuar, entón estásenos negando esa posibilidade, bla, bla, bla. Pero vaya, realmente aí os aliens que chegan, malos para nós, sí, pero as súas intencións son de salvación dun tesouro, como un planeta que pode albergar tantas vidas, non? Con isto xoga moito Rick e Morty tamén. Cando a Terra métese no que na Federación Alienígena, resulta que, eso, como dicía antes Rodicio, que é unha alegoría da burocracia e tal, pero realmente os aliens que van á Terra non son malos, senón simplemente burócratas ou xente que vai aí a explotar a Terra, sabes? Como un recurso máis. Sí, que eu estaba a pensar que moitas veces cando son representados en xeral os alienígenas con sociedades avanzadas, non? Mas tamén cando pensamos neles, pensamos a través deste concepto que é o de civilización alienígena. E realmente, se houvese unha sociedade avanzada alienígena, seguramente tivese moitos cristos internos, non? Estivese dividida en estados-nacións distintos, houvese conflictos interiores moi fortes, non? Mas pensámoslo como unha especie de sociedade monolítica, con a cultura como un sistema de comunicación unívoco, non? Como que simplificamos moito o que debe ser eses mundos alienígenas, non?
cando pensamos na política alienígena pensamos entre distintos alienígenas, pero non dentro dunha etnia alienígena só. Menos Jar Jar Binks. Jar Jar Binks era como diferentes alienígenas dentro dun planeta, tío, de verdad. Sí. Ou, joder, no problema dos tres corpos en realidade si plantease un dilema unha disquisición moi evidente de que o tipo que recibe a mensaxe primeiro humana dille que por favor non volva a chamar porque el é pacifista e non quere que invadir. E iso supoñía directamente a destrucción do seu planeta, porque os trisolianos o problema dos tres corpos ven dado de que nese planeta non poden vivir, por iso queren invadir o noso. En plan, teñen o problema dos tres corpos dos tres soles, entón a súa civilización é destruída cada pouco tempo. Pero realmente ese extraterrestre si poñía a destrucción da súa civilización fronte humana, que non coñecía de nada, non? E realmente crea evidentemente unha disquisición na súa raza fronte ao seu sistema político, o sistema civilización, o que queramos dicir, non? Porque non creo nin que sexa político como nos entendemos, vaya. Estáse nos pasando tamén unha cousiña, non? Que o dos aliens que nos fan rir, simplemente, os aliens como elemento absolutamente cómico ou de diversión, que tamén os hai. Aquí, por exemplo, tiña, ou aparecen aquí anotados algúns como Roger, de American Dad, que sería o representante perfecto de o hombrecillo Chris, non? Ou Grey en inglés, e tamén a Paul, non, que se chamaba Paul, si, o Alien Paul, non? Ou Alf. Alf, que comía gatos. Forma de chapa. Que, por certo, o final de Alf, non sei se o sabedes, pero é un dos finais máis bizarros dunha serie, sen dúbida alguna. Por como acababa? Pois a serie remata con dous melmaquianos indo por Alf, non? Alf como que vaise marchar con eles e tal, cando de repente entran na casa un equipo da FBI ou da CIA ou destes tipos Expediente X, desta división contra os extraterrestres tipo Men in Black, e asaltan a casa e levanse Alf detido e continuará, pero nunca continúa. Remata así con creo que fixeron unha película. Sí, fixeron unha película que se chama Proxecto Alf. Sí, que era horrible ademais a película porque non estaba ningún dos personaxes da serie, creo, da familia. Creo que o pai non estaba, nin a nai. Era sí. É que o final de Alf era malísimo, se xa era unha ida de olla. E claro, a serie remataba con continuará, que non continuaba, sabes? Pero porque se levaban a matar, non? Tiñan problemas, creo, na serie. Non sei, aí houve un Cristo da hostia, creo, que cancelouse ou non me lembro agora mesmo como fora, que creo que como que se cancelara a última temporada, un rollo aí raro, pero bueno, para como curiosidade ese final. Steve Urkel conta como alienígena. Que? Steve Urkel conta como alienígena ou... Non sei. Imagino ahora cando me dicías que fixen unha triloxía de películas despois de Steve Urkel ou algo así, xa estou todavía flipando co de Alf, non podo. Sí. Un clásico. Algún melón máis que querades así ir sacando? Teñas aí algunha anotación? Mira, penso que máis que cada vez, porque mira, acabamos falando de míticas series así un pouco de americanas dos 90 e tal, e penso que nos quedou, estamos xa cara ao final, penso que nos quedou un programa como moi americano. Bueno, non, falamos de autores xaponeses, pero non, moi pouco galego, e é verdade que estes días estiverou pensando, vaya, ocurren super poucos casos de obras de ficción xa non con alienígenas vos ou neutros, xa con alienígenas. É unha cousa como moi pouco tratada polos nosos autores. Non sei que opinades ou que como ledes isto. Sí, que é verdade. Eu teño un caso posible, pero que é moi meta, porque non fala tanto dos alienígenas bons ou malos, senón que fala da propia cultura alrededor do alienígena, non? Na Galiza, penso que dos anos 80. Refírome á obra Desfeita, de Camilo Bonsar, que non é unha obra de alienígena, sería fazer un clickbait moi xusto, pero sí que ao cara ao final da trama, pois, a acción, da que non vou falar moito, porque non ten moito que ver, pero transcorre en Sarria, unha persoa que, pola razón que sexa, volve á vila en que naceu. E cara ao final vai ver cos seus amigos un alienígena, non? Porque falase de que houve avistamentos, de que se pode ver, tal. Pareceume unha escena que se ledes é moi potente, tal como está contada, porque é un momento tamén de reconciliación cos amizades e tal,
pero que describe moi ben o que foi a cultura forte do avistamento de ovnis no seu momento, non? Eu ainda lembro de pequeno, comentaba yo hoxe ao Rodicio, de feito, de simplemente sair fora a ver as estrelas a ver se víamos algo, non? E isto xa o meu pai comentábame que el facía isto cos seus amigos, non? Entón, hubo unha época aí dourada de a ver se atopamos, non? Bueno, hai unha novela que trata disto, que é Desfeita. Pois eu non... Recoñezo que non coñezo nada e tampouco sei os motivos concretos ou exactos. É certo, tampouco Galiza nunca exportou un gran creador de ciencia ficción ou de fantasía, creo, non? Estamos por chegar. Estamos por chegar, iso por suposto, iso sei, non? Pero máis aló do realismo máxico mellor de Cunqueiro e todo isto na fantasía, non temos un gran nome, non? Que tire o mellor para... É do de sempre, faltan o mellor referentes que o fagan, non? No sei, nun momento dado. Ainda creo que ainda falaba con Pablo outro día, non? Ese que é verdade que dentro da literatura, tanto ciencia ficción como fantasía siguen sendo como un pouco mirados de reollo por parte de algúns sectores, non? Totalmente, creo que anacrónico xa, pero sí que sigue existindo un pouco esa teima, non? É unha cousa curiosa porque non acontece tanto con outras formas de ciencia ficción ou de fantasía. Especificamente son os alienígenas os que parece que custan. Tamén ten un pouco que ver, penso eu, con iso, con que houve un boom moi forte da popularidade do alienígena que despois caeu un pouco. E pensemos que o sistema literario galego cobrou sobre todo forza a partir dos anos 80 e ben nos 90, non? Entón, tamén o mellor dependerá do que escolla o autor que quera facer a historia que quera contar, non? Refírome que non é mesmo contar algo evidentemente filosófico humanista, non? Non sei, sobre os aliens, que comentar unha invasión alien. Non sei se me explico, pero no fondo hai un tema que parece que un é máis comercial, outro é máis de autor, outro non sei se tamén hai o día de mañá influirá moito para ter unha recepción do gran público ou do menor público ou de todo isto. A ver, aquí hai que ter en conta varios factores. A ver, que ti cando escribes unha obra de fantasía ou de ciencia ficción vas chegar a un público específico. Nunca sabes realmente. Isto é unha opinión moi persoal. Nunca sabes. O sea, nunca sabes. O autor de The Witcher, o que empezou a escribir The Witcher, por exemplo, que é o meu último crush, non sabía realmente o éxito que ia ter. Ele empezou escribindo un conto que tivo bastante éxito e ao final derivou en todo. Realmente o que temos falado noutras ocasións, o mellor chegas a estes autores ou chegas a estas formas a través do transmedia, a través do que pode ser o videoxogo, a través de películas, non directamente a través do libro. Que pasa? Que eu, por exemplo, esa opción na Galiza vexo a pouco. Eu, por exemplo, nunha das entrevistas que me fixeron despois de publicar a novela, unha das cousas que dixen foi que me gustaría ter un fandom, pero sobre todo gustaríame que sacasen un videoxogo de algunha novela. Claro. Entón, claro, ti cando escribes ese tipo de novelas de ciencia ficción contas primeiro con público lector, que o público lector non é tanto como se pensa, e despois dentro dese público lector temos o público de lector de ciencia ficción e despois temos o público lector en lingua galega e o público lector de ciencia ficción en lingua galega. Entón aí xa se van acortando as posibilidades. Evidente, claro. Entón, evidentemente, que se cultiven unha serie de xéneros pois, que están arrasando como porque eses xéneros sí que teñen un público lector. Que unha novela de ciencia ficción en galego, eu sigo con ese soño, que pode chegar a ser mainstream e que pode chegar a ser un dos libros máis vendidos, eu sigo con ese soño. Sí, eu completamente. Eu creo que sería un erro completamente negar que algo por un xénero concreto non este. Eu creo que o máis básico de todo é pensar simplemente no Señor dos Anéis, quero dicir, eu non concibo que usa máis nicho ao mesmo tempo que usa que máis acadou un éxito internacional. Xa, pero eu, por exemplo, recordo, porque, a ver, a fantasía tamén evolucionou máis alá do Señor dos Anéis, non? Porque hai xente que quedou aí e punto. Pero eu, por exemplo, recordo Malaz, que é unha das miñas sagas favoritas, Los Jardines de la Luna. De feito, cheguei a levala a un congreso, eu agora leo esa comunicación e non a entendo, pero no momento seguro que tiña todo sentido do mundo sobre poscolonialismo. Malaz é espectacular. Eu falo de Steven Erikson, porque hai unha parte que escribe Steven Erikson e outra parte que escribe Elemont, que non... Eu esa parte non a Noche de Cuchillos non a cheguei a ler, e quedan lecturas pendentes. A ver, Malaz ten un prólogo no que o señor explica todas as voltas que tivo que dar para chegar a publicar a obra que foi inicialmente concibida como un videoxogo entre dúas persoas.
pero ao final tuvo que adquirir formato libro, entre outras cousas, polas dificultades de levar a termo porque era fantasía. Que pasa? Que antes do éxito do Señor dos Anéis películas. Entón, na fantasía, desde o meu punto de vista, na fantasía, ciencia ficción, xogan un papel importante outros medios de chegar ao público. E eu creo que un deses medios sería, na miña opinión, nos tempos que corremos, COVID incluído, o videoxogo. Na novela, por exemplo, que eu fixen, tirei moito, cando lle mandei ao ilustrador o que quería un pouco que fixera, recordo que lle mandei varios vídeos do LOL, do Zelda, o sea, quería a estética do videoxogo. É unha loucura a forza que teñen os videoxogos de cara a isto, a crear imaginarios novos e estéticas novas, non? A maneira en que imaginamos seres que antes representábamos como unha certa máis liberdade, non? Claro, antes de máis, quero facer un pequeno... É un condicionamento que non podemos obviar, o sea, agora non a marxe, na miña marxe iso é pretender que chegue ao público potencial que podes chegar a ter. Vou facer un apuntamento moi pequeno porque antes non me lembraba, pero hai unha obra que eu penso que é a fundacional do tema extraterrestre en Galiza, que é o Reportaxe Cósmico de 1983 de Xosé Fernández Ferreiro. Penso que é a primeira novela de alienígenas en galego, se non me engano. Nada, deixo por aí a referencia. A ver, pode ser. Fernández Ferreiro é escritor de posguerra. Ele escribiu Lin Agosto 16 e os últimos fuxidos, é un escritor que me gusta moito e, de feito, na última clase de galego que tiven aquí no lectorado traballamos con Agosto do 36 e, claro, ata que punto esa temática pode entroncar nun momento de posguerra no que non se podía falar de certas cousas, non? Porque as obras sobre a guerra civil chegannos despois e sobre a problemática da guerra civil chegannos despois, chegannos na posguerra e cando xa se pode empezar a falar de certas cousas, non? Entón, non sei ata que punto é relevante que a temática alienígena apareza aí, non? Suspicios. Non, pero neste caso vai un pouco na liña desta vaga editorial institucional que houve a comezo dos 80 de tentar que a literatura galega ocupase os nichos comerciais, non? Que se buscase o que se chamaba na altura a novela de quiosco, non? Pois que houvese novela de vaqueiros, novelas extraterrestres, e Ferreiro, aparte desas novelas máis de memoria, de trauma, tentou cultivar algúns destes formatos, non? Ten unha novela de vaqueiros, de feito, penso que é A morte de Fran González. Non estou certo se esta, pero, bueno, ten aí non, unha esa cousa parte un da pouco... produción, a verdade é que a descoñezo, tampouco vou mentir. Pero, bueno, quero decir que podería estar ligado. Pois eu creo que podemos ir rematando aquí. Non sei se algún de vos quere facer un derradeiro aporte por aí, pero... Eu só quería mencionar, hai un personaxe que non falamos de él, que, bueno, que da afición así castelano, bueno, español e tal, que é o alien fumeta de Vengamonjas, que é un alien de bo rolliño, non? Sempre ten que haber algún así, non? Os aliens tamén Sueños se drogan, Nigeria. ¿no? Os aliens tamén se drogan. Sueños Nigeria. Pois, coa Infumeta, despedímonos entón. Estivemos aquí Alba Rozas, Guillermo Rodicio, Darío NJ e o grandísimo Pablo Pesado. E eu, xa postos por aquí esta voz que soa de fondo. Vémonos para o seguinte, dentro de, como xa sabedes, 15 días. Cal vai ser o tema? Iso teredes que terá que ser desvelado tamén. Así que nada, biquiños, apertas e vémonos prontiño. Aburiño! Durante uns minutos corrinche detrás Urano, Saturno, Xúpiter Non sei onde estás Sentado no porche Todo está en paz Eu son o último terrícola Non fun quen de marchar No meu telescopio Made in Taiwan Vexo aparecer
parecer ti ves nel